Unha importante mostra da obra do pintor chantadino Manuel Jorge volveu a Galicia nestes días a xeito de retrospectiva. Despois da inauguración no Museo Provincial, asistimos o pasado sábado á apertura dunha exposición dos seus cadros máis recentes no Auditorio de Chantada. Nela estiveron presentes representantes das entidades organizadoras e colaboradoras nesta iniciativa, a Deputación de Lugo, a Rede Museística Provincial, o Concello de Chantada e a Asociación de Amigos de Manuel Jorge de Chantada. Trátase dunha mostra dividida en dous espazos, no Museo Provincial de Lugo e tamén aquí no Auditorio de Chantada. No Museo Provincial de Lugo atoparemos algunhas das obras que xa viñeron fai 2 anos aquí a Chantada, pero hai obras novas. Eu recomendo ir a Lugo a vela, porque, aparte, eu creo que cada exposición é unha experiencia distinta. Hai detalles bastante bons, volve a estar dividida a obra en obra figurativa, os primeiros inicios, que é na sala do refectorio, que é onde está, digamos, a primeira época máis relacionada con Galicia. De feito, está cunha pequena ventaniña, unha lareira, é unha conexión bastante simpática, porque moitas das historias que ten retratadas, el, digamos, que recordaba, son historias que recordaba que lle contaban ao pé da lareira. Despois, na sala de exposición propia, está o que é a obra abstracta, onde continuamos vendo o percorrido artístico que fai, con as influencias xa das súas viaxes e a súa arquitectura, de feito, por eso incluímos algúns planos. E despois tamén temos na sala de audiovisuais unha pequena entrevista, onde podemos coñecer a el máis en profundidade, e un pase de obras arquitectónicas. Xa que as obras arquitectónicas non as podemos traer de Valencia aquí, pois témolo en vídeo. Na sala chantadina sorprende nada máis entrar o gran formato e cor dos cadros deste arquitecto residente en Xavia e cuxa extensa obra se tenta dar a coñecer e reivindicar na súa terra natal. Con case 90 anos continúa a crear e sen vender ningunha das súas obras. Manuel Jorge achega á vila estas creacións da súa máis recente etapa. Aquí temos o que son as pinturas dos últimos anos, do 2016 e 2017. Do 2017 son as de arriba, as máis pequeniñas, que siguen sendo grandes igualmente. Son moi especiais, son obras cheas de cor, sigue coa influencia arquitectónica, lle, digamos, unha homenaxe a Cristina Snellman, a que foi a súa muller, como unha petición que ela lle tiña feito. Hai unha anécdota que é que ela lle deixáballe na mesa notiñas onde poñía Laika e yo, Laika era cadela, e dicía Laika e yo creemos que tus cuadros son moi oscuros. Ou era como, bueno, ela era pintora tamén, non? E pintaba sempre cadros con moita luz, con moita cor, e el era un pouco contrapunto. E agora, digamos, eso, que estas obras pois son unha homenaxe a Cristina Snellman e a eses apuntes que ela lle facía. A música que acompaña non podía estar máis íntimamente relacionada co pintor e coas súas raíces. Precisamente un concerto homenaxe servía para darlle a benvida a estas obras. Os intérpretes son Manuel Jorge López, compositor e pianista, Luis López Jorge, violinista, e Javier López Jorge, tamén intérprete ao piano. Todos eles recollen a dedicación ás artes do seu familiar dende outra disciplina e con carreiras que desenvolven en diferentes puntos de Europa. Reuníronse en Chantada para vencellar a emoción da música coa pintura. A sonata Espiral Vermella, inspirada nun cadro de Manuel Jorge, foi estreada para a ocasión.
A asociación ten como finalidade recuperar tanto a obra como a figura deste autor chantadino, non só para Chantada, senón para Galicia. Estamos vendo que está a ser de interese en Lugo, esperemos que se siga estendendo. E despois tamén algo superimportante que dinamizar a nivel artístico, educativo e cultural o que é o noso pobo. Por iso tamén, paralelamente, se organizan concursos e accións formativas cos cativos, que creemos que é unha das partes tanto ou máis importantes de todo isto.